por que colocas bolas nesa árbore? Non é unha árbore calquera. É unha árbore de Nadal. Sabedes cando é o Nadal? Eu seino, é o día 25 de decembro. Así é, linda. E no Nadal ven Papá Noel cargado de agasallos para os nenos que se portaron ben durante o ano. Quen se portou ben? Eu porteime estupendamente. Eu tamén. Eu? Xa, non sei eu se a ti che traerá moitos agasallos co traste que és. Está ben, direille a Papá Noel que che traia agasallos a ti tamén. Pero como te portes mal, manda un dos seus elfos e lévaos de volta, Temos que poñer unha árbore de Nadal para que Papá Noel saiba onde deixarvos eses agasallos. Eu puxen esta bola de Nadal, pero hai que poñerlle moitos máis adornos. Queredes adornalo vos? Sí! Fannos falta moitos adornos e unha estrela no máis alto. Podíamos facelos nós mesmos. Paréceme unha gran idea, linda. Queredes facer os vosos propios adornos? Claro! Nina, ti axudarásme a min. E os demais, a que estades esperando? Ben, que trouxestes? Eu trouxen estas estreliñas de prata. Son moi bonitas, Tutu. Agora telas que colocar por toda a árbore. Onde eu queira. Onde ti queiras. Pero repartidas para que os demais tamén poidan colocar os seus adornos. E ti, linda? Eu fixen boliñas brancas coa miña propia lá, que parecen folerpas. Moi ben, linda. Axúdalle a colocala, Rafa. Listo. ¡Qué bonitas! Así parece que nevou. Faltan uns adornos moi especiais que teño aquí. Bombóns con forma de estrela. ¡Yum! Pero non se poden comer de vez. Hai que facelo aos poucos, porque teñen que durar ata que rematen as vacacións de Nadal. Entendiches ben? Se non queres quedar sen agasallos, non podes comelos todos nun día. Nina boa. Quen me axuda a colocalos na árbore? Eu, Tupa! Moitas grazas, Tutu. Eu axúdoche. E ti que trouxeches, Rafa? Trouxeches latas como adorno. Vas poñelas así? Non, como as vou poñer así? Vou na reciclar e converter nun rafabuloso adorno, xa verás. Ajá, rematada! Unha fantástica estrela para poñer no máis alto da árbore. Moi boa idea, Rafa, parabéns. Sempre está ben reciclar. Nós xa terminamos, Tupa. Que bonita está quedando. Xa só nos falta colocar a estrela de Rafa no máis alto da árbore. Eu mesmo a coloco. Vaya, nin Rafa chega ata aí arriba. Está demasiado alto. E que podemos facer? Claro, por que non sobe Nina enriba da cabeza de Rafa? Tal vez así poida chegar ata arriba. Rafabulosa idea. Ui, Moi ben, Nina. Rematamos. quedou xenial. Bo traballo, Nina. Agora só falta esperar a que chegue Papá Noel e deixe moitos agasallos aos pés da árbore. Ti crees que vai traer moitos? Estou segura, porque fostes uns nenos moi bons e porque puxemos unha árbore de Nadal preciosa. A verdade é que fixemos uns adornos moi bonitos. As estrelas de prata de Tutu, as boliñas de lá de Linda, a estrela de Rafa.
están as miñas estrelas de chocolate? Oh, vaya. ¡Nina! ¡Ho, ho, ho! ¡Ho, ho, ho! Nina, Nina.